Queridos espectadores, cantos de vos estades fartos de levantarvos pola mañá nun mundo gris? Pois alegren esas caras, porque no día de hoxe estaremos pintando os seus días cas cores máis vivas e fermosas de todo o espectro cromático. Comezaremos por limpar as rúas. Non tiremos lixo, evitemos todo ese tipo de conductas dañinas co medio ambiente. Cun lenzo limpo, todo se ve máis colorido. Coidemos tamén das persoas maiores. Sen eles, ningún de nós estaríamos aquí. Sea agradecido e sea amable. Non nos podemos esquecer dos nosos amiguiños peludos, eses que sempre están nos bos e nos malos momentos. Vaya, parece que alguén gañou un premio. En definitiva, coida de todo o teu redor. Sé responsable, sé generoso, fai rir aos teus amigos, axuda ao teu veciño, axuda aos demais, axuda ao medio ambiente, axuda aos animais, axuda a todo o planeta. Nesta curta falamos moito do cuidado dos demais, non? Por aquilo de que é moi bonito o de dar a auga da túa casa para regar as plantas dos veciños. Pero chega un punto no que as plantas que hai na túa casa pois acaban secas tamén, non? O peor de todo é que empezar de la tua casa, pois se non tes con que apagar o lume.